Vale. Boa tarde. Grazas ao Consello da Cultura e especialmente a Teresa por terme convidado a dar esta pequena charla. Evidentemente, xa o dixo ela, somos compañeiros e tiñame moi ao lado para chamarme e vir a pegar unha charla. Bueno, a problemática da arqueoloxía urbana en Galicia non é moi distinta da problemática da arqueoloxía urbana en calquera outro contexto, sexa no español, sexa no europeo, sexa no mundial, cas súas diferencias da evolución económica e social. Por iso quero contextualizala un pouco, primeiro na arqueoloxía europea e, segundo lugar, na arqueoloxía da Península Ibérica. E depois entrarei nun segundo apartado que é da arqueoloxía urbana en Galicia. Hai moitas cosas que comentar, tanto desde o punto de vista dos términos empregados, que é a arqueoloxía urbana en sí mesma, como as peculiaridades desta arqueoloxía desenvolta en ámbito urbano. Moitas veces, bueno, volvo para atrás, moitas veces a arqueoloxía foi, agora o é menos, pero aínda sigue sendo, un dos grandes olvidados do urbanismo, sobre todo nos ámbitos dos conxuntos históricos, porque o urbanismo casi sempre, incluso en Galicia, está entendido como con vistas á edificabilidade, á edificación, non a outro tipo de realidades ou contextos históricos ou ambientais que serían desexables. Por iso, moitas veces, para a maioría dos axentes que interveñen na arqueoloxía urbana, os restos arqueolóxicos aínda siguen sendo un mal menor que hai que aturar e que hai que aguantar, o repito, porque hai unha normativa que o protexe. Isto non era así hai moitos anos era aínda bastante peor e deso imos dar conta. Ben, que se entende por arqueoloxía urbana? Por arqueoloxía urbana podemos entender a arqueoloxía realizada na cidade, que é o término máis habitual e coloquial co que empregamos, pero tamén se podría entender por arqueoloxía urbana unha arqueoloxía das cidades desde un punto de vista histórico, pero tamén habería un terceiro concepto que moi raramente o estamos empregando, que a da arqueoloxía feita nas cidades con unha organización predeterminada, con unha investigación científica e cunha divulgación adecuada. Ese tipo de arqueoloxía urbana, que sería arqueoloxía con mayúsculas, non se está facendo, desgraciadamente. Hai moita problemática na arqueoloxía urbana. Por exemplo, por un lado está a conciencia dos cidadáns sobre a historia da cidade na que viven. En Santiago se excusa de dicir, pero bueno, a historia o cidadán, a historia de Santiago que coñece e que valora a historia máis recente, a historia medieval, a historia relacionada ca Catedral de Santiago, e os restos arqueolóxicos lle quedan un pouco máis longe. Eu non quero deixar de comentar, por exemplo, no ano 86, un concelleiro, non sei se era de urbanismo, pero un concelleiro de Lugo decía, porque mo dixo a min, que as murallas de Lugo había que tiralas para facer unha gran avenida para que atraer o turismo á cidade de Lugo. Hoxe en día, a ningún político de Lugo se lle ocorría decir isto. É dicir, hai que recoñecer que houve unha evolución na conciencia urbana e política dos restos arqueolóxicos dentro da cidade, e iso é innegable. Por outro lado, as cidades non é o que estamos vendo, as cidades teñen unha historia debaixo, están soterradas, hai distintos niveles de cidade. A cidade se foi reconstruindo sobre sí mesma. A arquitectura que vemos hoxe en día é unha arquitectura que se superpón e a veces destrue arquitecturas anteriores. Desde ese punto de vista, esa valoración da cidade como un conxunto de cidades que van evolucionando e reformándose, aínda está por ser tomada en consideración nos aspectos urbanísticos. Por outro lado, os métodos de intervención na arqueoloxía urbana evidentemente son iguais que o resto dos métodos de arqueoloxía realizados no ámbito rural ou noutros tipos de contextos. Pero entendo que non así necesariamente sempre as técnicas. Hai moitas técnicas en arqueoloxía urbana que son habituais nese medio e non noutros. Por exemplo, as entibacións, as bombas de achique de auga. Esos non son habituais na arqueoloxía bucólica ou na arqueoloxía de campo. Na arqueoloxía de investigación tampouco. É un medio máis duro no cal hai que ter en conta outras consideracións. Hai que ter en conta cuestións de seguridade, que ainda non temos moi en conta os arqueólogos e nos están obrigando a facer cursos de seguridade en obra, cousa que é conveniente, moi conveniente.
Por outro lado, hai condicionantes no ámbito urbano, ademais dos económicos, políticos, sociais, etc., hai os condicionantes para comprender o xacimento sobre cal se actúa que é a cidade. Normalmente se excavan pequenas parcelas, soares, unha zona pública, pero eso só é unha parte do conxunto do xacemento. Bueno, depois de que quería ver se tiña aí outra imaxe. A veces, cando se excava un soar, as estruturas, as edificacións, as arquitecturas antigas prolónganse sobre os soares colindantes. É dicir, non se pode entender un soar como moitas veces os arqueólogos erróneamente, sin decatarse, chaman a un soar o xacimento arqueolóxico no que apareceron. Non é un xacimento, é unha parte do xacimento o soar. E para poder entender ese soar, os restos arqueolóxicos que aparecen nese soar, hai que contextualizados dentro do aspecto xeral que é a cidade ou o xacimento, se é que non é unha cidade. Por outro lado, están os criterios que se poden empregar en conservación dos restos arqueolóxicos e inmobles que poidan aparecer, é dicir, as ruínas de arquitecturas. Cando débense conservar todas as ruínas de arquitecturas nun contexto urbano, son a parte, caldelas, que criterios se deben expoir. Bueno, pois é unha cuestión que evidentemente está a debate. Moi frecuentemente o criterio que máis se utiliza é o da monumentalidade. Pero vamos a supoñer que na cidade de Santiago existira un xacemento paleolítico, é el nova máis do mundo mundial. Lle prestaríamos igual atención a eses restos que son apenas visibles por un ollo non arqueolóxico a hora de conservarlo in situ? Probablemente non. Entón, aí o que estamos empregando é un criterio de valoración da monumentalidade, que prima sobre moitos outros criterios, a veces. Por outro lado, eu entendo que está en discusión aínda que nestes momentos parece que estaría claro que o financiamento é esencialmente privado, que o financiamento público hai que discutilo se as administracións públicas deben intervir máis, menos nese financiamento. Para min é un tema que está aínda por debatirse. Por penúltimo, o da investigación e coordinación das intervencións. Para min ese é o aspecto máis importante, unha das eivas importantes da arqueoloxía urbana. Hagas casos moi puntuais, Lugo, pero ainda así non está completo, que desde o Servizo de Arqueoloxía Municipal se coordinan algo as intervencións arqueolóxicas e se trata de investigar parte. Non chega a ser un equipo de investigación porque non ten os medios humanos e económicos suficientes, nin técnicos, para poder acometer esa investigación. E iso parece ser que o único que está preocupando nestes momentos é sacar os restos arqueolóxicos deses sitios, sexa por conservación in situ ou non, e despois Dios dirá. Ese, para min, é un dos grandes problemas. Por último, a divulgación das intervencións arqueolóxicas. As intervencións arqueolóxicas en ámbito urbano raramente se divulgan. Obviamente non se divulgan porque os promotores non queren, que son os financiadores desa intervención. E máis, hai tantos conflitos por dar información desde as administracións públicas a prensa do que aparece neses soares que están financiados por particulares, por promotores inmobiliarios normalmente. Falta esa investigación durante a intervención, falta a divulgación para todos os públicos con posterioridade á intervención, pero tamén falta, por suposto, a divulgación científica. Bueno, a arqueoloxía urbana en Europa quizás nace con peso, a partir dos anos 60, sobre todo, 60-70, tamén na Península Ibérica, depois falaremos, pero fundamentalmente nos países máis occidentais e esencialmente que sempre se tomou como modelo o caso de Londres, en Gran Bretaña. O caso de Londres sufriu distintas alteracións, desde unha arqueoloxía pública, unha arqueoloxía eminentemente privada, con modificacións daqui, modificacións de lá. Pero sigue sendo, realmente, polo menos, un caso exemplar a efectos de intervención, documentación e conservación deses restos. O xacemento arqueolóxico, para min, é un arquivo, para min e para moitos arqueólogos, non para min, para moitos arqueólogos, dos arqueólogos das generacións máis recentes, é un arquivo, algo que se chama, que os franceses e outros chaman un arquivo do solo. Eso non é un monumento, non é unha arquitectura impresionante, non é historia da arte. A arqueoloxía, felizmente, xa desde o mundo anglosaxón se desprendeu desa pesada rémora que era a historia da arte, a arqueoloxía equiparable á historia da arte. En algúns momentos da historia da arqueoloxía
o máis importante era estudar a estatuaria grega, romana, as grandes templos, as grandes monumentalidades, mentras outro tipo de arqueoloxía non era entendida ou apreciada. Bueno, a arqueoloxía, felizmente, penso que se desprendeu en enorme medida desa rémora e é unha arqueoloxía vinculada á historia, vinculada á antropoloxía e vinculada a outro tipo de cuestións que non son as artísticas, aínda que tamén están aí. En Europa non sempre, porque en Inglaterra non. A protección do patrimonio arqueolóxico pasou pola protección urbanística. Pero en Inglaterra inicialmente non, despois máis adiante sí, pero no resto dos países de Europa, polo menos dos máis occidentais, sí. E a través do planeamento urbanístico é como se defendeu o patrimonio, como se xestionou a organización das intervencións arqueolóxicas, quen as debería financiar, etc. Bueno, isto é o que teño aquí apuntado e algo de insistencia do que digo, que é a coordinación das intervencións arqueolóxicas con vistas a crear coñecemento. Efectivamente, o temos comentado, Teresa, por exemplo, e eu, que a arqueoloxía non está creando coñecemento, está creando datos, pero non coñecementos, e non está producindo coñecemento, polo menos a arqueoloxía urbana. Isto da cidade entendida como único xacemento xa o comentei. Se vou tan lento, non acabo en media hora. Bueno, este é o caso dunhas intervencións arqueolóxicas, unha sesentena de intervencións arqueolóxicas feitas en Londres entre na década dos 70 e de inicios dos 80, é dicir, nunha década realmente, dos 73 ao 83, cando en Galicia aquí, pois, por exemplo, se debían estar facendo unha, dúas, tres ou catro intervencións arqueolóxicas en ámbito urbano en toda Galicia. É dicir, e puntualmente e pedíndolle, por favor, aos promotores que se pudera excavar. Bueno, esta é unha situación que levábamos, evidentemente, de retraso. Tamén, desde o punto de vista da valorización social e da divulgación, os casos de Londres e de outros países, bueno, isto é unha mostra, simplemente, e da protección dos xacimentos no ámbito urbano foi moito máis anticipado do que sucedeu na Península Ibérica. Os propios franceses, anos 80, estaban facendo cousas que a nós, os que estivemos, como Gonzalo e eu, nunhas xornadas en San Sebastián no ano 90 e pico, a mí polo menos me sonaba chino, non? Unha valoración da potencialidade das cidades nos sedimentos arqueolóxicos, se eran dunha época nula en restos, se era descoñecido ou se era de distintas épocas. Ou a valoración desa potencialidade arqueolóxica en metros. É dicir, o que nos arqueólogos falamos de que potencia ten. É dicir, de 0 a 5 metros, de 0 a 50 centímetros, perdón, de 51, etc. Bueno, pois estos son datos que lles interesan a todo o mundo, non só aos arqueólogos, tamén lle deberían interesar aos urbanistas e tamén aos promotores. Na Península Ibérica, houbo bastantes intervencións arqueolóxicas cando aquí non existían en Galicia, entre os anos 50 e 80, que estaban vencelladas fundamentalmente aos museos. Os museos tiñan arqueólogos ou algúns museos grandes, servizos, que se dedicaban a facer a chamada arqueoloxía de urxencia, pero casi entrando nas propiedades particulares, nos solares, ca connivencia deses promotores. Non porque unha norma urbanística ou de outro tipo o establecese. Hai que pensar que a Lei de Patrimonio Histórico do Estado é do ano 85 e a de Cultural de Galicia do ano 95. E aínda estas dúas leis, bueno, a galega sí, pero a do Estado non fixan claramente estas cuestións. Bueno, pois é dicir, aquí non se entraba aínda con unha normativa determinada nin urbanística, nin cunha lei, aínda que sí normativas específicas ou órdenes dos propios concellos. Hai cidades pioneiras, como Cartaxena, que en todos eses anos realizaron moitas intervencións arqueolóxicas, Córdoba, despois creo que teño para un dato, Zaragoza, Barcelona, Mérida, Lisboa, Tarragona, Valencia. E poño aí en Vigo un interrogante, porque curiosamente nunhas xornadas celebradas en Ibiza aparece Vigo como un modelo, e iso non é certo. En Vigo, neses anos, no ano 83, as únicas intervencións arqueolóxicas que se fixeran eran no Castro de Vigo, é dicir, que non tiña ningún problema, porque é unha zona verde, e algunha na Villa Romana de Toralla, probablemente, non sei se foi por esas datas, é un ámbito, chamémoslle, periurbano, non ten unha problemática urbana, é dicir, non é o caso de Vigo, nin ninguna outra cidade galega. O financiamento aquí, como decía, dado que partía dos museos, era esencialmente público. E esas excavacións, pois, bueno, eran de urxencia,
En Córdoba se fixeron 110 excavacións entre os anos 62 e 83, cousa inusitada en Galicia. Bueno, e unha serie de cuestións. A partir dos anos 80, se comeza a valorar na Península Ibérica, hai moitas xornadas e tal, a entrada da xestión e normativización da arqueoloxía no ámbito urbano. Unha desas vías é fundamentalmente o planeamento urbanístico. Moitas cidades entraron a normativizar esa arqueoloxía urbana a través dos planeamentos urbanísticos. Non é o caso deste Plan Xeral de Córdoba, que é moi posterior, sí é un modelo, porque é un plan que está bastante ben, ten estudos previos que son adecuados, pero esa foi fundamentalmente a vía, os planeamentos urbanísticos. Unhas zonificacións, bueno, o caso de Córdoba, decía que había moitas excavacións arqueolóxicas feitas con anterioridade e, por tanto, podría facerse unha zonificación de sitios de áreas arqueolóxicas con maior precisión. As excavacións foron xa numerosas no ámbito urbano, pero tamén, máis que iso, as problemáticas e as intervencións. O mercado de Santa Catarina, en Barcelona, con esta inmensa excavación de restos arqueolóxicos, non me lembro agora de que época, non son moi antigos, non sei se hai algo de Idade Media moderna, é algo anterior, non me... igual que non é o caso comentar iso esencialmente, onde se conserva o casco dese mercado e se construe unha espectacular e, desde o meu punto de vista, bonita cuberta por parte do estudo de Miralles, donde non se conservan nada máis que unha parte deses restos arqueolóxicos musealizables. Non todos estes restos arqueolóxicos están a vista, só unha pequena parte. Bueno, por iso é unha discusión que ainda está hoxe en día, que é o que se debe conservar. As intervencións arqueolóxicas de restauración, de consolidación e de posta en valor son moi frecuentes en calquera parte da Península Ibérica. É difícil que haxa unha cidade, un conxunto histórico, onde non haxa unha intervención arqueolóxica que rematara nunha posta en valor de un ou varios sitios. Isto é algo que acostuma a ser xa relativamente frecuente. Que pasou en Galicia, mentres tanto? Bueno, en Galicia, para min, é unha opinión personal, hai uns detonantes que están no ano 84 e 86, que logo os comentarei, pero evidentemente eso non nace de nada, hai uns antecedentes que son as excavacións puntuais e esporádicas que se fixeron en Lugo por parte do Museo de Lugo, que se fixeron en Pontevedra por parte do Museo de Pontevedra, creo que tamén en Coruña, etc. Pero son unha, dúas ou tres intervencións que entran porque aparecen uns restos, chegan ao museo esas noticias e os museos xestionan a realización dunha intervención arqueolóxica. Bueno, que pasa nesas datas, no 85 ou 86? Pasa que no ano 85 se comeza a construcción dun aparcadoiro subterráneo na Praza de María Pita, en Coruña. Nos anos 84, agora non me acordo das datas, pero sobre esas datas, 84 e 86, se comeza a constituir a Dirección Xeral de Patrimonio e o Servizo de Arqueoloxía na Xunta de Galicia. Por outro lado, se comeza esta excavación que dá lugar a polémica, unha grande polémica na prensa, mesmo algún arquitecto desde os arredores, cosa que non sucedería hoxe en día, desde os arredores de algún edificio da Praza de María Pita con prismáticos, decía, está aparecendo tal cousa, e aparecía na prensa rápidamente. É dicir, bueno, na Praza de María Pita apareceron restos romanos e restos da muralla do século XVII, da muralla da Idade Moderna. Esta é unha primeira intervención que ten unha repercusión moi importante no ámbito urbano. Ten unha repercusión mediática e ten unha repercusión social. Por outro lado, e é o segundo detonante, están as excavacións dos aparcadeiros subterráneos en Lugo no ano 86, que comezaron con as sondaxes na Praza da Constitución, San Domingos e Ferrol, que foron un detonante, chamémoslle político, social e mediático. Apareceron restos e depois houve unha continuidade. Na prensa houve unha repercusión, como dicía, moi importante. O Colexio de Arquitectos, coisa que hoxe en día non sei, reitera a nulidade de actuacións, é dicir, o Colexio de Arquitectos estaba moi encima de que creía que non se deberían construir eses aparcadoiros subterráneos con independencia da aparición de restos arqueolóxicos. Isto é unha mostra da prensa, da repercusión que tiveron na prensa. A raíz destas sondaxes, en Lugo se comenzaron a excavar, se continuaron as excavacións destas sondaxes mediante excavacións en área, en todas as prazas. Inmediatamente se creou
unha praza de arqueólogo ou arqueóloga no Concello de Lugo, e desde aí continuaron as intervencións arqueolóxicas ininterrumpidamente. Por exemplo, no ano 86 xa se realizan 6 intervencións arqueolóxicas, 87, 88, etc., etc., etc. É dicir, evidentemente, para min, eu penso que esas son dúas datas de referencia moi importantes. Despois, por outro lado, a partir do ano 1989, se crean dentro da Consellería de Cultura prazas de arqueólogos territoriais nas delegacións provinciais. Existían xa arqueólogos no Servicio Central de Arqueoloxía, pero había unha deficiencia de que non daban controlado, porque era moi pouco persoal, o que sucedía nas comisións territoriais de patrimonio. Nese momento se crearon 4 prazas e que cubriron as 4 provincias de Galicia. Nese momento se controlou máis directamente, non de golpe, sino paulatinamente, aos planeamentos urbanísticos, as intervencións de obra que afectaban a ámbitos urbanos ou a ámbitos rurais, pero sobre todo, neste caso, pois estaban falando disso, dos ámbitos rurais que nese momento xa estaban declarados conxuntos históricos artísticos. Algúns deles, non todos, como Pontevedra, Tui, non sei en que data foi Bayona, creo que foi un pouco despois, ou Cambados. Por último, non, máis adiante, nos anos 90, para min é o ano dos planeamentos urbanísticos, onde a protección e a xestión dese patrimonio arqueolóxico en ámbito urbano se encardina cos planeamentos urbanísticos, sexa a través dos plans xerais de ordenación urbana ou dos plans especiais de protección dos conxuntos históricos nos casos en que hai declaracións específicas. E no ano 2000 é o momento onde se empezan a valorar con custos máis importantes a musealización de determinados elementos dos xacimentos arqueolóxicos urbanos. Cal é o presente? Bueno, o presente, desde o meu punto de vista, é bastante deficiente, pero non hai unha volta atrás. Non hai unha volta atrás aos anos 80, onde se poderían destruir restos arqueolóxicos en ningún contexto sin que se estudase. Entón, desde ese punto de vista, sí podemos decir que hai un avance moi importante se facemos unha alusión a estes 30 últimos anos, pero tamén son 30 anos, e para min, así como para outros arqueólogos, evoluciona moi lentamente, igual demasiado lentamente. Bueno, en Pontevedra comezaron a intervencións arqueolóxicas, non comentaba, outro detonante que foi en Pontevedra a Ponte do Burgo, unha intervención arqueolóxica moi polémica, onde se retirou por parte dunha orden do Ministerio de Fomento naquel momento este miliario romano que estaba aquí probablemente colocado in situ. Bueno, este é un malecón peirao do século XVI, creo, e o miliario estaba por aquí ao lado, creo que recordar que por aquí atrás. Posteriormente se fixeron estudos de cara a delimitar e zonificar dentro do posible os ámbitos arqueolóxicos das cidades. Este é un caso que o de Caldas de Reis, para min é un traballo moi bo, encargado no seu momento a empresa Arca desaparecida, que fai unha documentación dos restos históricos e arqueolóxicos aparecidos con anterioridade e propón unhas zonas e un ámbitos de protección dese xacimento arqueolóxico, que aquí hai varios. Aquí hai un que sería a Vila Romana de Caldas, o núcleo seguramente urbano de Caldas de Reis e algún xacimento prehistórico como este e outro romano que parece non ter conexión. Bueno, pois estes estudos, por exemplo, que foron encargados pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, neste momento, por exemplo, aínda non ten a súa plasmación en algún planeamento urbanístico. As excavacións continuaron en ámbitos urbanos plenamente, incluso en sitios moi duros, como a propia Rúa de Colón, en Vigo, unha rúa de intenso tráfico. En Pontevedra, en Bueu, entráronse a facer arqueoloxía urbana en Bueu, en Caldas. E outro aspecto a tratar, que é o da arqueoloxía da arquitectura, que aquí, bueno, unha mostra. As arquitecturas históricas sufriron reformas, hai elementos que quedaron sin función e, por tanto, integrados e ocultos dentro desa arquitectura.
Bueno, pois o estudo arqueolóxico desas arquitecturas pode proporcionar unha información moi importante para a cidade. Por outro lado, e isto é algo tamén bastante específico da cidade, as estratigrafías teñen certa complexidade. Complexidade porque hai un sinfín de alteracións. Por exemplo, aquí hai unha cimentación dunha edificación dos anos 50, de formigón armado xa, que corta a este nivel, aquí vedes unha área romana, a este nivel romano. Aquí, por exemplo, ese malecón aquel que falábamos no século XVI de Pontevedra, nun deses primeiros recheos gañado ao mar da cidade, este sería un muro de contención sobre o mar, un malecón. Bueno, pois se ve como este pozo, non sei agora se é de saneamento ou que, o corta, e o corta así o mesmo, os arcos da Ponte do Burgo que teñen esta traza. Bueno, non sei cando se fixo este pozo de saneamento, pero desde logo non é dos anos 40 ou 50. Bueno, pois esta estratigrafía urbana está a veces moi alterada, pero tamén deixa pegadas das sucesivas historias que sufriu a cidade, de evolución ou de destrucción. Por outro lado, tamén é bastante frecuente que nos ámbitos urbanos os estratos estén completamente desmontados por ocupacións posteriores, por construcións que se fixeron no século XIX e, sobre todo, no século XX. Isto é un nivel de substrato natural, de rocha ou de un xabre xa alterado, é dicir, aquí xa non hai estratigrafía, xa non hai documentos históricos que rescatar nin que estudar, porque é un estrato xeolóxico exclusivamente. Comentaba o das excavacións en receptáculos urbanos, é dicir, en soares, en pequenas áreas. Por exemplo, este, que é o xacimento das Salinas do Areal en Vigo, se distribúe durante máis de 500 metros ao longo do areal. É dicir, estes son un dos poucos soares que se excavaron e nos cales hai unha historia de conxunto que non é a particular de cada un deses soares. Pois, bueno, a integración deste mosaico de excavacións no ámbito urbano é unha tarefa que está por facer e por coordinar realmente con rigurosidade. Problemas técnicos na cidade son frecuentes. Hai que facer moitas veces intervencións en profundos pozos de 5 metros de profundidade. Este caso é na rúa Rosalía de Castro en Vigo, onde para facer exclusivamente unhas sondaxes que o único que querían facer era unha valoración da potencialidade arqueolóxica que podría existir aí, pois se teñen que emplegar sistemas de protección das persoas, que fundamentalmente, neste caso, das persoas que son tables tacados metálicos, que evidentemente son moi costosos, pero tamén teñen unha problemática, que é que destruen ao seu paso, é dicir, estos se fincan sobre o terreo e poden cadrar sobre un muro, evidentemente. Ou outras intibacións en gabias urbanas que son moi frecuentes. Os arqueólogos en ámbito urbano xa comezan porque non sempre, a estar mediatizados polas intibacións de gabias ou pozos ou excavacións que superan 2 metros de profundidade. Outro problema co que ten que convivir a arqueoloxía urbana é o da auga. É a auga tanto dos niveles freáticos como a auga dos niveles mariños ou fluviais, ou a auga de chuvia. Realmente, as excavacións urbanas non poden esperar ao verán para excavarse. Non sería comercial nin para as empresas de arqueoloxía, nin, por suposto, para os promotores. Ter que esperar a un verán para realizar unha excavación arqueolóxica. De aí que moitas veces teñan que construirse os sistemas de cubrición provisional determinados para que esas excavacións vayan avanzando durante o inverno e as bombas de achique están sempre presentes. Tamén en Galicia se comezaron obras de musealización, fundamentalmente nos anos 2000 e ata a actualidade. Esta é unha intervención arqueolóxica feita en Pontevedra, no cal está aí o arqueólogo municipal, que afecta as torres arzobispais e que 2 anos despois foi musealizado e está visitable. Ou tamén é o caso dos espazos excavados de Lugo que se conservaron in situ, aínda que, curiosamente, non sei o porqué, de aí que non teña ninguna fotografía aérea, fotografía de interiores, non se permiten facer fotografías interiores. O caso das Salinas en Vigo, un caso máis recente, dos anos 2007 ou tal, que é un modelo bastante recente, pero todos estes casos suceden en espacios urbanos, ou polo menos todos estes que acabo de mostrar aquí. Hai algún do que falarán
os meus compañeiros con posterioridade que están en espacios privados e, por tanto, a xestión deses espazos é moito máis difícil. Para rematar, e creo que vos depende de tempo, planteo unhas cuestións que deben suxerir, ou, na miña opinión, evidentemente, deben suxerir posibles debates no futuro, que son a que se deben crear programas de investigación unitarios, con registros unitarios e con coordinación de todas as intervencións nos xacementos urbanos. Non sei quen será o competente, se os concellos, se a Xunta, se quen sexa, pero alguén ten que facelo. Isto non debe continuar así. Por outro lado, os orzamentos que ten a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia para o patrimonio cultural en xeral son baixos, moi baixos, inferiores ao mantemento da cidade da cultura, por poñer un exemplo. Pero os investimentos, os orzamentos que ten a área de arqueoloxía dentro da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, se me permite, son ridículos. E así non imos a ninguna parte. Por outro lado, coido que no futuro tamén se deberán establecer áreas de reserva arqueolóxica, é dicir, que entendemos os arqueólogos por áreas de reserva. Os arqueólogos non nos interesa, polo menos os arqueólogos que nos dedicamos á xestión ou outros que dedican á investigación dos xacementos arqueolóxicos, non nos interesa que se escabe o 100% do xacemento, en absoluto. Por qué? Porque a arqueoloxía é destructiva e no futuro novos investigadores, novas técnicas científicas axudarán a ter uns datos e un coñecemento moi superior ao que podemos alcanzar nós. Entón, desde ese punto de vista, é conveniente que nas cidades existan áreas arqueolóxicas en reserva e deberían definirse. Por outro lado, penso que aínda se debe discutir o que é a arqueoloxía pública, o que é a privada e que é o que lle compete a cada unha delas. Eu, desde a miña opinión, non creo que o promotor inmobiliario deba financiar as investigacións máis puras. Non a investigación básica, a da excavación, senón a investigación máis pura, do segundo grado, chamémoslle así. É dicir, a que fai analíticas de todo tipo, a que fai arqueometrías, a que analiza carbono 14, a que analiza os sedimentos desde o punto de vista grafolóxico, a que analiza as sementes que poidan aparecer nunha excavación, os restos das madeiras para poder reconstruir o clima das épocas e que funcións, etc. As análisis de pastas de cerámicas para saber a súa procedencia. Non creo que os promotores deban financiar eso. Iso ten que financiar, desde o meu punto de vista, a administración pública. E para iso se requiren recursos. Por último, o papel dos concellos penso que está sen definir. En moitos concellos, actualmente, se fai un bis da administración autonómica, é dicir, son arqueólogos repetidos. E non creo que deban ser arqueólogos repetidos. Deben ter funcións específicas, que estarán por definir, pero hai que aclaralas. O que non podemos facer é estar desperdiciando recursos e facer traballos dobles en distintas administracións públicas. Bueno, moitas gracias e lo paso agora aos meus compañeiros Adolfo Fernández e Juan Carlos Castro. Podedes vos? No.